Eu son Verónica, teño o gran placer de traballar no Gato Negro de fai uns anos. E, bueno, a nosa especialidade é a empanada de congrio, así a máis exclusiva. A tradición da nosa empanada empezou a señora Maruja, estuvo pois como 20, 30 anos facendo as empanadas. Facemos isto así porque a señora Maruja facía así e tiña as súas explicacións, non? Agora, se vos parece, vamos a facer a nosa famosa empanada de congrio. Facemos un volcán, botamoslle levadura, estiro toda a masa xunta. Sea para unha, para dúas, para tres e para catro. Empadurnada de harina, con las manos en la masa. O Gato Negro está feito de pedra, todo. Entón fai tanta calor que nós non esperamos a que levede. Prácticamente leveda xa a empanada cando está feita e espera porque veña a panadeira a buscala. O desgaste desta mesa é porque é a primeira mesa onde se amasaron todas as empanadas do Gato Negro. Non sei se me adaptaría que me cambiara. A señora Maruja facelle unha cruz a masa, así a xente que comera, pois polo menos tiña como bendecida a masa da empanada. Se hai un congrio grande no mercado, vai haber empanada de congrio. Cando non hai empanada de congrio é que non é gran presa. Esta é a cebola para facer as empanadas, non? Solémola facer moi picadiña, moi pequena, vale? Porque eu creo que é máis agradable que esos trozos grandes. Ai, saboroso, ai, saboroso. O maior segredo é o cariño que faz as cousas, non? O sea, a min gústame facer as empanadas. Nos cortámoslo no momento porque creo que se mantén máis fresco. Botámoslo crudo porque cocendo dentro da empanada xa se fai. Sempre de máis, nunca de menos. A primeira empanada que comín aquí no Gato Negro foi a de congrio. Gustoume moito. Non sei, gustoume todas. O que facemos agora é facerlle un buratiño, despois eu pincholle por varias zonas, porque senón hincha para arriba. Temos unha panadería maravillosa que é a que nos hornea as empanadas. Que boa pinta teñen. Gracias. Ata despois. Chao. Vale más una empanada que tu desgraciado amor. Eu son José, propietario da panadería Mimos, e levamos facendo as empanadas ao Gato Negro pois 20 anos ou máis de 20 anos. Esta panadería ten máis de 100 anos. A de congrio taina moitas veces e debe de estar moi ben. Sobre unha hora ten de cocción.